Ola a todos, boas tardes, presidente Feijóo, presidente provincial, alcaldes, portavoces, amigas e amigos do barco. É hoxe un día moi especial e estamos neste inicio dunha nova campaña electoral. O primeiro día estamos aquí na comarca de Valdeorras. É unha campaña, estamos a falar das eleccións autonómicas, pero ainda hoxe me dicía a miña nai, xa onde vas, mamá, son as eleccións de Feijóo. E xa, así sí que te entendo. Entonces, para que me entendades, son as eleccións de Feijóo. A que sí, ve? Esta non é unha campaña como todas. A nosa vida mudou hai 4 meses, e quen non lo iba a decir. Estar nun mitin pois, con mascarilla, sin podernos dar un abrazo, sin poder darnos un bico, nin siquiera darnos a man. Por iso, estamos ante unha campaña diferente, pero non por iso menos ilusionante, pero unha campaña con moita responsabilidade. A responsabilidade que temos que demostrar todos e cada un dos que estamos aquí e todos e cada un dos que conformamos o Partido Popular de Galicia para seguir comprometéndonos unha vez máis con o noso traballo, para sair adiante en momentos complicados como nos tocaron vivir. Foron 132 falecidos, enfermos, familias, empresas, traballadores que están vivindo momentos complicados e cunha crise económica e social moi complicada. Pero nós estamos para transmitir tranquilidade. Recordan alá por o 2009, como estaba España, como estaba Galicia? Estaba moi mal. Pero Feijóo, por primeira vez, foi quen de traballar por Galicia, por os galegos, xestionando incansablemente, con sentidiño, mellorando pouco a pouco a vida dos ourensás e dos valdeorreses. E chegou 2012, e de novo Feijóo, co apoio maioritario de todos nós, volveu a xestionar, a traballar con ese traballo responsable, riguroso, que o levou a esa terceira vez, que foi no 2016, como presidente de todos os galegos, o mellor presidente que Galicia pode ter. Seguro que están todos de acordo comigo. Pois agora, cando as cousas iban millor, chegou a pandemia, pero seremos quen, con el, de plantarlle cara. Aquí estamos cun líder. Homes e mulleres, compañeiros de candidatura que hoxe están aquí con nós, preparados, con experiencia, que coñecen esta provincia, que coñecemos esta comarca e pola que seguiremos traballando, e dos que seremos a voz tanto na Xunta como no Parlamento. Seguiremos traballando por mellorar as infraestructuras. Estou vendo agora a Mari Carmen de Valdeorras con esa carretera para esas canteiras. Tamén seguiremos traballando, como non, pois mismamente por a lousa, por a pizarra, para que os traballadores que a eles se dedican o fagan con seguridade e garantindo a súa saúde. E, como non, Valdeorras e viño. E haberá alguén que non coñezca o viño de Valdeorras? E aguardiente, e o licor, todo. Pois, por eso, se se dá o caso, tamén seguiremos traballando, porque o viño é traballo, porque o viño é turismo, porque o viño é un dos motores económicos desta comarca. E aí estaremos o Partido Popular. Bueno, vou rematando, porque imos pola cuarta maioría. Quedábamos na terceira, pois agora toca a cuarta para o presidente Feijóo. E iso que estamos en momentos complicados, pero neso ten moita experiencia. Somos un goberno unido, responsable, centrado na vida dos galegos. Así que temos que ir a votar para conseguir todo isto. Para conseguir esa cuarta, o día 12, todos temos que ir a votar. Todos temos que acudir con tranquilidade e con seguridade. E esa é unha das mensaxes que moito queremos transmitir. Puxemos empeño. Por primeira vez hai unhas persoas que son os coordinadores de seguridade que recorreron todos os locales electorales. Así que, como dicía o outro día o coordinador, podemos ir a votar máis seguros que ir a comprar o pan. É que ninguén decida por nós. Iso é algo fundamental. Remato pedíndolle de novo voto. Ese día 12 temos todos que ir a votar. Que nin o calor, nin a confianza non nos debemos de confiar, nin que todo está feito. Todos somos necesarios para que o día 13 o presidente Feijóo poda gobernar unha Galicia con Feijóo que hoxe está aquí con vós no barco de Valdeorras. Así que o día 12, Valdeorras con Feijóo. Moitas gracias e os esperamos o día 12 nas urnas. Bueno, moi boa tarde a todas e todos. A ninguén se lle escapa que se fai un ano víramos unha foto deste acto político,
nos parecería ciencia ficción, ¿no? Desde as mascarillas, a separación, que estuveran agora aquí desinfectando, que desinfecten despois. Sei que foron uns momentos moi difíciles e agora estamos nunha campaña electoral para pedir o apoio para alguén que en momentos normais demostrou unha excelencia na xestión, pero que en momentos difíciles, os máis dramáticos, fixo o que non fixo nadie, que é anticiparse, ter visión, planificar e ter hoxe os mellores resultados, lamentando todos os falecidos que houbo, pero Galicia foi un exemplo. E ese exemplo é grazas ao presidente Feijóo que está aquí con todos nós. Grazas, presidente, porque estes momentos foron unha proba grandísima para o noso povo. Empezar en Valdeorras, empezar en Ourense, estar hoxe por a mañá nos Peares, onde naceu, nesta provincia, que sempre lle dá os mellores resultados, pois é un detalle, unha mostra máis dese compromiso que ten Feijóo, que ten este partido, o Partido de Galicia, con esta terra que agora, a través dos seus habitantes, se vai a pronunciar o día 12 de xullo. Eu vexo aquí alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, que saben que as eleccións municipais son unhas eleccións especialmente importantes, que é onde normalmente todos nos esmeramos a tope porque temos a posibilidade real de falar con todas as veciñas e veciños para pedirlle a súa confianza. E estas eleccións tamén digo que son municipais porque eleximos o alcalde de Galicia. O alcalde de Galicia é o máximo representante de Galicia. O alcalde de Galicia é aquel que ten cercanía, que chega, que as súas mensaxes, que o seu labor, que os feitos que hoxe se presentan diante dos electores demostran capacidade e compromiso para seguir traballando por esta terra. Hai dous modelos a partir do 12 de xullo. Ou Feijóo, o que xa é presidente, que xa foi presidente grazas a vos durante 3 legislaturas consecutivas, con un programa de goberno que todo o mundo vai a coñecer durante estes días, e coa seguridade de que votando a papeleta deste partido, do Partido Popular, el será presidente e co programa que presenta o fará e o executará. Outro modelo é votar a non se sabe quen, a un multipartito, a 3 ou 4 socios que se unen e que teñen en común unha sola cousa, que non goberne o Partido Popular. O Partido Popular se presenta a favor, se presenta con propostas, para que mellore Valdeorras, para que mellore o Barco, para que mellore Ourense, para que mellore Galicia. Non se presenta para que non sexa presidente, non se sabe quen, dos 3 ou 4, que teóricamente poderían axudarse, non? Se presenta para gobernar, coa certeza de que presentas e votas esa papeleta para facer algo. Pode que algún vote o Partido Socialista e salga presidenta a do Bloque, ou que vote o Bloque e salga presidente outro, un terceiro. Eso é xogar co sentido do voto da xente. Iso é unha carambola que non quere que sexa o experimento a opción que elixan os galegos. Aquí hai a fiabilidade, a confianza, os resultados, coñecer o país, non ter que preguntar por onde se vai o despacho de presidente e a quen hai que chamar en primeiro lugar, porque a súa primeira chamada é a Galicia, porque non ten outro compromiso que non sea o de Galicia. Ganando 12 temos de presidente a Feijóo e se fará o que se dice no seu programa. Se non ganamos o 12, se non temos maioría absoluta, e aquí o sabemos porque houve un tempo no que Fraga se quedou a un escano da maioría absoluta, se uniron, olvidaron os programas electorais e fixeron o que se recorda como o pior goberno que tuvo Galicia. E esa experiencia que a coñecemos aquí e que se está vivindo agora a nivel nacional non a podemos repetir nun momento como este e temos que seguir reforzando esa maioría absoluta e lanzar esa mensaxe de unidade e dicirlle a España que as maiorías absolutas pois que non son a moda, que non existen. Sí, existen en Galicia. E a temos que seguir traballando durante estes 15 días de campaña electoral. Eu estou orgulloso de todo o traballo de todos, alcaldes, alcaldesas, militantes, todo o que se leva feito durante tanto tempo en todas as eleccións. No ano 16 obtuvimos unha victoria histórica. Levamos unha candidatura ahora na que repiten varios integrantes, pero que leva como número 1 a Marisol, que foi a candidata máis votada e con maior representación
de sempre, en calquera provincia e a calquer partido, e estou convencido que todos eles teñen a forza suficiente para seguir loitando por Galicia. Loitar por Galicia e loitar por Ourense, e loitar por Valdeorras, e loitar polo máis cercano, con tranquilidade, con rigor, con compromiso. Por iso a opción é clara, hai que ir a votar, hai que superar ese 70 e tantos % de participación, non hai que ter medo a votar, porque é o acto máis seguro que se pode facer hoxe e é a obligación moral que temos de, nun momento tan difícil e complicado políticamente, desde Galicia, lanzar unha mensaxe solvente, lanzar unha mensaxe de rigor, lanzar unha mensaxe de xestión, a que orgullosamente todos os membros do Partido Popular podemos lanzar cando falamos de Feijóo e a súa etapa na Xunta de Galicia. Por iso, moito ánimo, moita forza. Os meus parabéns a todos os que estades en primeira liña en política municipal, a ese Valdeorras que conta con Moisés de novo nesta candidatura, o labor que está facendo Sabina no Concello do Barco e todos os seus compañeiros, que é difícil traballar estando na oposición, pero é, dende o Partido Popular, un momento para amosar a lealtade que a outros lles falta cando non gobernan. O Partido Popular deu unha lección durante este tempo, por suposto na Xunta, en todas as administracións que gobernamos. Os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular fixeron unha magnífica labor, onde somos oposición tamén, actuando con lealdade, pensando sempre en solucionar, en apoiar, non como outros que, por poñer un exemplo, e falo do responsable do Partido Socialista na Deputación, está atentando contra as axudas directas a autónomos e pequenas e medianas empresas que se puxeron en marcha dende a Deputación. Moitos beneficiarios deste concello, desta comarca, miles en toda a provincia. O noso é construir, o noso é traballar, o noso son propostas, o noso é equipo, o noso é liderazgo. Ese liderazgo, ese equipo, ese traballo e esas propostas se reúnen nunha persona que hoxe está aquí connosco, dunha persona que además é de Ourense, que ten o compromiso extra con esta provincia e con esta terra, que sabe onde queda o barco, que ven o barco, que sabe a importancia de Valdeorras a moitos niveis como motor económico da provincia e que sabe, conoce e controla calquer tipo de xestión pública, dende a sanitaria, como demostrou durante este tempo, como as infraestructuras ou calquer outra que se poña por diante. Con el, todos detrás, Galicia merece gañar o seu futuro o 12 de xullo. E a papeleta que garantiza esa é a do Partido Popular. Hoxe, que se pode pedir o voto xa nesta campaña, a votar o Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, por cuarta vez consecutiva, a pesar da pandemia e a pesar dos obstáculos que se poñan por diante. Contigo, Alberto. Gracias. Moitas gracias. Moitísimas gracias a todos. Un lugar fermosísimo este aquí, nesta casa grande, que nos prestan para poder falar de Galicia, para consolidar a democracia e a comunidade autónoma e para poder falar do noso, do que nos une. Dese compromiso con Galicia que é o compromiso coas galegas, cos galegos, en definitiva, coas nosas familias, cos nosos antepasados, con nós mesmos e tamén con que nos han de suceder. Gracias a todos os compañeiros, a Sabina, a Moisés do Barco, a todos os compañeiros que se dan cita aquí e que nos agariman coa súa presencia. Vimos da Rúa, co alcalde da Rúa, están aquí pois persoas importantes do partido, como a alcaldesa, a que queremos tanto e que é imbatible. Xa me gustaría a min que todos os concellos tuveran o resultado que ten ela. E tamén quero agradecer, ademais da alcaldesa de Carballeda, tamén aos alcaldes de Rubiá e da Veiga, que aínda que non están no Partido Xudicial, e, por suposto, a todos os portavoces do resto dos partidos, dos concellos, empezando polo Barco. Queridos compañeiros, tanto de Petín como de Vilamartín, gracias a todos por estar. Estamos aquí, maior parte da candidatura do partido de Ourense, que se presenta a estas eleccións, tanto o presidente do Parlamento, que
que é a segunda autoridade de Galicia, como o conselleiro de Medio Rural, formando parte do goberno. Só ten un defecto que é do Ribeiro, pero admite a calidade de uva do Godello e a calidade de Valdeorras, que tira para arriba a tope. Está tamén a nosa portavoz na Comisión de Economía e de Industria, que é unha enxeñeira industrial, teniente alcalde do Concello de San Cibrao das Viñas, que é o Concello industrial por excelencia. Aí está o polígono industrial máis importante da provincia. E, por suposto, tamén está a delegada da Xunta en Ourense, que encabeza a candidatura, e o noso secretario xeral para Emigración, que leva xa comigo bastante tempo intentando traballar con todos esos galegos que viven fora, pero con todos esos galegos que querrían vivir aquí entre nós. Queridos amigos, estamos falando de Galicia outra vez. Galicia volve a coller protagonismo porque a Galicia lle corresponde decidir o seu futuro ata o ano 2024, que se dice pronto. A Galicia lle corresponde outra vez marcar as prioridades, marcar os compromisos e marcar probablemente a senda política que vai a levar España nos próximos anos. Estamos en tempos de divisións e de enfrontamentos e nós propoñemos unirnos, porque uníndonos temos posibilidades de salir máis rápido dos problemas. E se nos dividimos ou nos fracturamos. Estamos en tempos de enfrontamentos e nós propoñemos o contrario. Propoñemos entendemento entre o pobo galego, porque o entendemento é unha potentísima arma para activar as solucións e as propostas. Estamos en tempos de inquedanzas, inquedanza sanitaria, inquedanza económica, inquedanza no futuro, inquedanza nos postos de traballo, inquietudes, inquedanzas en volver outra vez a facer o que facíamos antes, en volver a vender para que a xente poda comprar. En definitiva, queridos amigos, estamos en tempos de dificultad e ante as dificultades temos que ter confianza, temos que ter proxecto e, sobre todo, temos que acreditar certeza e xestión nas cousas complexas. Vivimos, efectivamente, meses duros, durísimos, meses que nunca vivíramos antes, meses nos que non podíamos sair á rúa, meses en que non sabíamos exactamente que alcance tería ese virus e cantas persoas poderían fallecer como consecuencia de ese virus que estaba no ámbito animal e que saltou a cadea humana e que non estábamos preparados. Nin siquiera estamos agora preparados, porque non hai nin fármaco definitivo nin vacina para a súa prevención. Vivimos semanas complexas, pero en Galicia nos puxeron a proba, igual que no resto dos povos de Europa, e fomos que en consentimento e sentidiño, con cabeza e corazón, afrontar a pandemia, afrontar o virus, afrontar as dificultades de unha novedade sanitaria sin precedentes. Todo o que fixemos non foi fácil, porque tiñamos que improvisar, tiñamos que buscar un circuito para os pacientes de COVID e outro circuito para pacientes sin COVID. Non fomos avisados, o virus entrou en España pois probablemente semanas antes de que o goberno decretara o estado de alarma. Madrid se infectou de forma masiva, outras comunidades autónomas periféricas a Madrid, como Castela e León, tamén se infectou. E, por suposto, o virus chegou hacia o norte, Euskadi pasou uno mal, a Rioja pasou uno mal, Navarra pasou uno mal, e nós nos anticipamos. Nos anticipamos cando o 27 de febreiro reunimos o goberno e creamos o primeiro grupo de traballo contra o COVID. Nos anticipamos cando 15 días antes compramos o aparataxe necesario para duplicar as camas de UCI que tiñamos instaladas nos hospitais do Sergas. Porque sabíamos que este virus é un virus que ataca o sistema respiratorio, que disminuye a nosa capacidade pulmonar, que encharca os pulmóns ata incluso producir a morte. Sabíamos, pois, que os respiradores era o elemento fundamental para manter, a través de respiración artificial, que os pulmóns funcionaran e que os pulmóns volveran outra vez a facer ter esa capacidade respiratoria necesaria para poder seguir oxigenando a sangre. En definitiva, nos preparamos e ese 1 de marzo compramos. Empezamos a contratar a 60 primeiros profesionais sanitarios, ata 1.700 que contratamos e que siguen traballando hoxe nos hospitais do Servicio Galego de Saúde. Nos anticipamos e
buscamos respostas. Eu vos digo que do mesmo xeito que atopamos respostas para a pandemia, tamén atocaremos respostas para esa pandemia económica que está golpeando os patrimonios, as familias, os traballos, os futuros e a prosperidade do noso povo. E vos aseguro tamén que a resposta ven da política útil, non da política inútil. A resposta ven da política en positivo, non da política de confrontación. O próximo día 12, por tanto, temos a posibilidade de elexir. Temos dúas posibilidades sempre. Podemos elexir un multipartito ou un goberno. Podemos elexir experimentos ou experiencia. Podemos elexir estabilidade ou inestabilidade. Podemos elexir a unha serie de partidos que van en contra ou a un partido que non ten máis compromiso que coa xente que o vota de forma directa e que sale directamente das urnas. E esa é polo que estamos aquí. E esa é a cuestión da democracia. Eu pídovos que participedes masivamente nesas eleccións. Pídovos porque nos xogamos probablemente máis que noutras ocasións. Nos xogamos quen se vai enfrontar o luns 13 de xullo contra os flecos da pandemia e os brotes? Quen se vai enfrentar o 13 de xullo contra esa crise económica que todos os organismos internacionais ou nacionais, incluído o Banco de España, nos sitúa como o país con máis impacto económico tanto en paro como en crecemento como en débeda de Europa? E, por tanto, queridos amigos, esa crise que acabábamos de solventar por fin, que empezou co socialismo no ano 2008 e que pensábamos que xa tiñamos rematada, agora empeza unha máis intensa e probablemente máis virulenta que a anterior. Non hai, pois, ningún voto nas urnas. Nadie exerceu o dereito ao voto e ninguén, salvo os votos por correo, están seguros. Non hai ningún resultado decidido, nada se sabe do que vai a pasar o 12 de xullo. Andan por aí dicindo que as enquisas son moi positivas. É mellor que digan que son positivas a que son negativas, pero non cambia nada. Hai moitos xefes da oposición en moitos concellos con enquisas moi positivas, porque eran tan positivas que se confiaron e despois chegou o resultado electoral e por 100 votos perderon un concello, ou por 200 ou por 10. Por tanto, queridos amigos, só vos pido que só hai un xeito de que suceda o que queredes que suceda, que é ir a votar. Se queredes que suceda que gane o PP e non vamos a votar, pois non gobernaremos. Polo contrario, se o que queremos é que suceda que gane o partido mayoritario e imos votar, entón gañará mayoritariamente este partido. Votade, elexide en liberdade. Pódese votar, o decía Marisol, con total liberdade. Nunca os colexios electorales foron máis seguros que agora. Nunca se inspeccionaron os máis de 2000 colexios electorales en Galicia. Nunca houbo tanta asepsia, tanta limpeza e tanta prevención como vai haber o 12 de xullo. Amigos, os circuitos de entrada e de salida a cada colexio electoral están inspeccionados. Os xeles hidroalcohólicos, as máscaras que daremos a todos os cidadáns que aparezan sin ela e se dirixan ás urnas. A distancia de seguridade, a pantalla e a máscara de todas as persoas que estén nas mesas electorais. Por tanto, queridos amigos, vamos a votar. Vamos a votar sin medo. Vamos a votar sin ter medo ao resultado. Vamos a votar para exercer o noso dereito democrático de comprometernos co futuro de Galicia. Non podemos, en ningún caso, despois queixarnos do que ocurra se nós non exercimos o noso poder, o poder do voto. Todos temos o mesmo poder. Os que máis teñen, os que menos teñen, os políticos, os cidadáns, todos temos un voto. E ese voto é o que abre as portas do futuro de un territorio, dunha comunidade ou dunha nación. Non deamos nada por feito, o volvo a reiterar. Non deixemos que a sorte, os pactos ou as carambolas decidan o goberno de Galicia. Non deixemos os despachos dos partidos políticos que perderon as eleccións reunirse nas semanas seguintes e nos meses seguintes para repartirse o que é de todos, que é Galicia e a súa unidade. Amigos, eu non vou a prometer imposibles, pero sí me comprometo a facer o imposible. Do mesmo xeito que durante estes anos fixemos todo o posible por chegar a fin de mes todos os meses,
Do mesmo xeito que durante todos estes anos estuvemos pagando as nóminas, pagando as farmacias, pagando todo aquilo que a Xunta compraba e non deixando as facturas cheas de facturas sin pagar, do mesmo xeito nos comprometemos. Escoitaredes moitísimas cousas de min, ademais das que teñes escoitado nos últimos meses. Unhas hacia aquí e outras hacia lá. Unhas a favor e outras en contra. Creo que non debemos perder moito tempo, porque despois de tanto tempo, a xente xa sabe quen son, para o malo, para o regular ou para o peor. E en algúns casos tamén para algo bo. Todo o mundo sabe quen son, de onde veño, a que me dedico, como traballamos, como xestionamos e o interese que temos por Galicia. Eso sí que non nos lo poden negar. Aínda que tamén o negarán, porque aquí negar, hasta podemos negar que estamos no barco de Valdeorras. Pero eso non importa. O que importa é non perder o tempo, porque, ademais de que xa nos conocemos, non podemos perder un segundo en confrontar con outros partidos, porque esta campaña electoral a temos que investir en explicar as propostas que temos. Cando un señor aparece para intentar persuadir a unha persona de que compre algo, si o único que vai a facer é poñer a caldo a competencia, é porque non ten un bo produto que vender. Si o obxectivo de unha persona que se presenta nunha gran restaurante ou nun gran superficie en Madrid a vender o viño de Valdeorras, si o primeiro que fai é falar pésimo de todas as denominacións de orixe, é que tel mal viño. Sin embargo, un que está orgulloso, un que modestamente cree que aportou máis cousas positivas que negativas, pois debe vender o viño de Valdeorras como o mellor viño con independencia do que ocurra no resto das denominacións de orixen de Galicia ou de España. Galicia non precisará de respostas inmediatas. Si eso non precisara, entón podíamos o tempo de falar dos demais. Pero Galicia sí precisa de respostas. O 13 de xullo temos que seguir gobernando en pandemia. Temos que seguir protocolizando como actuamos ante cada brote que se poda producir no mes de xullo, agosto e setembro, onde entrarán en Galicia 1 millón de personas. Temos que seguir, por tanto, explicando o programa. Cando un ten un programa, non necesita falar do resto dos candidatos. Cando un ten un proxecto, non necesita destruir as propostas dos demais. E por eso, queridos amigos, como Galicia é moito, nós vamos a centrarnos no programa electoral, no proxecto e tamén, por que non, no balance. Mirade, cando alguén se presenta diante dos demais é bo que explique que o que fixo. Que fixo vostede cos votos e coa confianza que lle dimos? Que fixo vostede con tanto diñeiro que gastou a Xunta de Galicia a través dos nosos impostos? Ese é o balance. E vos digo, temos dous obxectivos. Preservar a sanidade e preservar a saúde da xente e crear emprego. Porque as dúas cousas están amenazadas. A pandemia amenazou toda a estrutura económica de España e de Europa e, unha vez amenazada a estrutura económica, o primeiro efecto é a perda masiva de empregos. Dice o Banco de España que vamos a chegar ao 24,7% de paro. Eso é máis de 6,5 millóns de persoas en paro. Esa pandemia económica, xunto coa sanitaria, son os dous nosos obxectivos. A solidaridade deste pobo en tratar durante a pandemia a todos, en que non faltara unha cama para nadie, en que non faltara un respirador nunha UCI para ninguén, en que non se dera unha vida por perdida, en que se deran altas hospitalarias a persoas de 107 anos, e de 103, e de 102, a varias decenas de persoas centenarias, é a mellor mostra de que aquí non vamos en ningún caso dar unha vida por perdida, nunca, nunca. E a sanidade non mira o número de carné, nin mira o patrimonio de ninguén, nin a idade de ninguén. O obxectivo é manter viva as persoas que acuden aos centros de saúde e aos hospitais. Pois podo asegurar que do mesmo xeito vamos a traballar polo progreso do país. Non vamos a dar a ninguén por perdido, a ningún emprego por perdido e a ningunha empresa por disolta. Por iso non quero unha Galicia dividida entre partidos. Quero unha Galicia que recupere o traballo.
E para recuperar o traballo temos que traballar conxuntamente. E por eso non quero unha Galicia fragmentada entre distintas divisións partidarias, entre as filias e as fobias, entre ese tipo de política sectaria, que o que cree é que o contrario non merece nin siquiera poder explicarse. Todos expliquemos o que queremos facer. E, sobre todo, tamén todos expliquemos o que vimos facendo e o que fixemos nos últimos anos. Eu non me presento para derrotar a ninguén. Eu me presento para que Galicia gañe. Non teño ningún interese en derrotar os candidatos alternativos, senón que o único interese que temos na candidatura é gañar. É gañar para que Galicia gañe e para que Galicia sea un lugar seguro. Seguro para vivir, seguro para exercer os nosos dereitos constitucionais, seguro para non fragmentar os cidadáns, seguro, en definitiva, para construir e constituir unha familia, manter o noso traballo, crear empresas e progresar en liberdade. Por eso a miña campaña será o programa electoral. E por eso a miña campaña serán as propostas. E por eso nos próximos 4 anos plantexamos xestión. Comprendo que o mellor falar de xestión é un pouco aburrido, pero non coñezo a ninguén que lle vaya ben sin saber realmente xestionar. Non coñezo a ningún traballador que lle paguen o salario sin previamente non traballou. Non coñezo ningunha pequena empresa, ningún pequeno autónomo que lle vaya ben e que poda chegar a fin de mes se realmente non é capaz de cubrir os costes de vender os demais e de ter un pouco de futuro para a súa empresa ou o seu proxecto. Propoñemos certezas. Falemos dos temas importantes. Ante as necesidades inmediatas, pero tamén ante a Galicia que queremos. Unha vez que Galicia supere a pandemia económica, temos que diseñar a Galicia do ano 30. E hai partidos que teñen experiencia. Cando un vai a contratar a alguén, cando un ten unha empresa e quere facer un plan para os próximos anos desa compañía, ou cando un traballa, fala como queremos educar os fillos e que proxecto de familia temos, normalmente non se inspira no peor, intenta coller o mellor. Normalmente non lle encargas un traballo complicado a alguén que nunca traballou. Normalmente é así. E por eso nos plantexamos que despois de traballar durante estes anos, en época de vacas flacas, en época de crise, de prima de risco, de paro, de déficit, aquela época de 6 millóns de parados, pois esa época que fomos quen de solventar e de respostar, agora estamos preparados. E agora temos máis experiencia que nunca. E agora temos diagnosticados os problemas mellor que nunca. E agora sabemos cales solucións son as máis eficientes e aquelas que non producen solución, senón que afondan no problema. Non hai fórmulas máxicas. Hai esforzo, eso sí, hai compromiso, hai determinación, hai dedicación, hai proxecto, e volvo a reiterar, hai programa. E isto é o obxectivo. E mirade, por moito que nos conten, moitos contos, non hai nada sin traballo e sin traballo. Por moito que veñan os telepredicadores a decirnos que esto lo soluciono yo en un plis-plas, que esto lo aprendo yo en 2 tardes, que esto lo soluciono yo rápidamente hablando con fulanito, pois vos digo que sin traballo, todo demais son palabra. Amigos, non hai tempo para andar pelexeando entre nós. Non hai tempo para ver se un partido é capaz de impoñerlle a outros partidos algún peaxe para que cun diputado que saque un e que teña a chave na maioría. Non hai tempo para isto. Non hai tempo para empezar no mes de xullo a sentarse nos despachos entre os partidos a ver como se reparten a Xunta de Galicia. A Consellería para o PSOE, as direccións xerais para o Bloque, a este organismo para Marea, Marea 1, e outro organismo para Marea 2, que mareados todos quedaríamos. Si o único que temos é un multipartito, que realmente, queridos amigos, ningún de esos candidatos xestionou nunca un euro público. Queridos amigos, non hai tempo para perder en discusións nin en divisións que non conducen a nada. Non hai tempo para confundir as prioridades. Cando un se confunde na prioridade, é que simplemente perde o tempo. Hai que estar preparados, non hai tempo para prepararse. A crise non vai esperar a que os políticos sin experiencia collen experiencia. A crise que temos enriba
necesita experiencia e non experimentos. Galicia foi quen de repoñernos da recesión. Falábamos no ano 9 aquí no barco. Daquela, oficialmente, non había crise. Daquela o Partido Socialista estaba gobernando en España e non había crise. Non se podía falar de crise. E, sin embargo, no ano 9 había unha profunda crise económica e no último ano do goberno anterior se destruíran 54.000 postos de traballo nun ano. Pois ben, nunca o tivemos fácil. No ano 9 nos presentamos cunha profunda crise do goberno de Rodríguez Zapatero e, a pesar diso, a xente nos deu confianza mayoritaria. Volveu as eleccións do ano 12. No ano 12, recordaredes, en setembro se falaba do rescate de España. Se decía que o goberno de Rajoy iba a pedir o rescate unha vez que pasaran as eleccións autonómicas galegas e que non o pedía antes para non perxudicar o Partido Popular de Galicia. Non era fácil gañar. E, sin embargo, gañamos no ano 12. E sacamos unha maioría absoluta, unha maioría enorme, unha maioría de 41 escanos. E volveu o ano 16. E outra vez volví a haber eleccións. E España estaba rota. Estaba rota porque tiñamos repetido 2 veces as eleccións. No ano 15, que ganou Rajoy, e el no es no obligou a facer outras eleccións no ano 16, que volveu a ganar Rajoy. Pero seguía el no es no. España estaba sin goberno, cun goberno en funcións. E entonces foron as eleccións autonómicas de Galicia. E esta inestabilidade que tiña España sin poder formar goberno a rompimos. A rompimos coa terceira maioría absoluta do Partido Popular de Galicia e de Galicia no ano 2016 en setembro. E agora volvemos outra vez no ano 20 e outra vez con problemas, coa pandemia. Somos especialistas en problemas. Somos especialistas en xestionar en momentos de dificultade. E agora os podo asegurar que, lamentablemente, volvemos a estar ante graves momentos de dificultade. E por eso estou convencido que as ferramentas as coñecemos ben. A educación. Somos a comunidade autónoma con menor fracaso escolar de España. Somos a comunidade autónoma coa mellor ratio nos informes PISA que mide a calidade da educación en todos os países da OCDE. Somos unha comunidade autónoma que cree na tecnoloxía nas aulas. E máis de 30.000 rapaces teñen un ordenador personal, e máis de 30.000 rapaces estudian con libros digitais. Somos unha comunidade autónoma coa universidade máis accesible de España. Menos de 1.000 euros o ano por matrícula e a media de España está en 3.000 euros o ano por matrícula e curso. Farémolo coas familias, protexendo as familias, para que cando se queira ter un fillo teñan unha axuda indirecta en canto nace. E tamén sendo a comunidade autónoma a única que todos os rapaces de 0 a 3 anos, cando son segundos ou sucesivos fillos, teñen a guardería gratuita. Farémolo, por suposto, coa innovación. A innovación é o que diferencia unha empresa competitiva de outra que non o é. E en Galicia, nos últimos anos, tiñamos o récord de exportacións, cunha balanza de pagos con superávit de máis de 2.500 millóns de euros. Estábamos exportando máis que nunca, exportando máis automóviles que nunca, exportando máis téxtil que nunca, exportando máis viño, máis carne, máis leite que nunca, exportando máis madeira que nunca e tamén, unha vez que se reconstruíu a economía, empezando a exportar máis lousa que nunca. Amigos, farémolo con respeto ao medio ambiente. E aquí, nesta comarca, hai que falar de respeto ao medio ambiente. E aquí, a xente ten dereito a traballar. E ten dereito a traballar respetando o medio ambiente. E cando se ven con plantexamentos que o que fan é traer pobreza, a pobreza non respeta o medio ambiente. A pobreza, pobreza é. E a capacidade de riqueza instalada nesas montañas, dese tesouro negro que é a lousa, se pode explotar respetando o medio ambiente, que é a nosa e o noso programa electoral. Por eso, queridos amigos, cando veñen por aquí a decir como tedes que vivir a xente que non vive aquí, cando veñen por aquí a decirvos o que malo facedes a xente que non lle importa como vai a comarca, a nós nos importa como vaya a comarca. E a lei de minería é unha lei que busca o respeto ao medio ambiente e o equilibrio entre a explotación dos recursos naturais e o respeto ao medio ambiente. Vamos a seguir traballando por isto,
Vamos a seguir traballando pola riqueza forestal, eso sí que é respeto ao medio ambiente. Vamos a seguir poñendo as terras que están abandonadas para que produzan, para que se podan plantar viñas, para que se podan plantar frutais e para volvelas a poñer a traballar. Eso é respeto ao medio ambiente. E somos unha das comunidades autónomas que menos CO2 emite a atmósfera, mentras que España incrementa as emisións de CO2, Galicia as ten disminuído en máis dun 9% nos últimos anos. Farémolo comunicándonos mellor, con mellores infraestructuras e con mellor comunicacións. Canto tempo se está falando da circunvalación do Barco? É que xa non me acordo. O Partido Socialista cada vez que goberna fai unha circunvalación. E a verdade é que deixamos a circunvalación preparada para poder licitarse, levamos 2 anos e de eso non se volveu a falar. Ahora o Partido Socialista non importa falar da circunvalación do Barco, como están gobernando eles, tampouco lle importa falar da autovía entre Lugo e Ourense, non importa, parada, nin autovía entre Santiago e Lugo, non importa, parada. Pero eso, queridos amigos, sempre ocurre cando goberna o Partido Socialista. E farémolo apoiando os maiores. Eu quero facer aquí, e con isto remato, a nós nos dicen que gañamos porque nos votan os maiores. E resulta que parece ser que se te vota un maior, eso é malo. O obxectivo de calquer persona xoven é ser maior, digo eu. O obxectivo de calquer rapaza de 30 anos é poder cumplir 80. O obxectivo de unha persona como a min xa bastante cascada, o obxectivo, desde logo, é tamén poder cumplir 80. O obxectivo de todos é chegar aos 90. E cando a xente chega aos 90 é porque non un pouco máis. E ora que resulta que se te vota un maior é un desprestixio para un partido político. Pois nós o que vimos a pedir aquí é que nos voten todos os maiores porque vamos a seguir protexendo os maiores. Os vamos a seguir protexendo coa sanidade pública, os vamos a seguir protexendo coas pensións e coa solvencia das contas públicas. Por eso lle pedimos o voto especialmente aos maiores. E lle pedimos que aqueles partidos que consideren que o voto do maior é un voto de segunda categoría, para nós un voto do maior é un voto de champion, é un voto da xente que máis sabe, que máis experiencia ten e que máis coñecementos ten na vida, os maiores, os nosos pais e os nosos avós. Queridos amigos, vamos a seguir traballando polo Hospital do Barco. Agora acaba de pasar un test de estrés a sanidade. Decían durante todos estos anos que nós estábamos recortando a sanidade, que a sanidade estaba feita un desastre. Pois agora resulta que cando todas as comunidades temos que competir en igualdade, ante unha pandemia, a sanidade que menos fallecidos tivo en función do número de contagios foi a de Canarias e a de Galicia. Canarias está nunha illas fermosas no Océano Atlántico, nós estamos aquí na península, con Portugal, con bastantes casos no norte de Portugal, e rodeados por Castela e León, que lamentablemente tamén tuvo moitos casos. Por iso, cando falamos de facer unha mellora nas consultas externas, ou unha unidade de cirurxía maior ambulatoria ou de farmacia, que a vamos a facer, presentaremos un plan director do Hospital do Barco, porque estamos modificando todos os grandes hospitales de Galicia. Para o noso Barco é un hospital importante. Temos ás veces dificultades para manter especialistas. E temos dificultades para manter especialistas porque hai xente, lóxicamente, que prefire vivir nas cidades grandes. Pero vos podo asegurar que calquer especialista que falte no Barco, se temos algún outro que este en algún sitio que quera vir a traballar o Barco, terá prioridade porque ese é o compromiso con Valdeorras. Vamos a seguir traballando coas persoas que atendemos na dependencia. E facilitamos, como xa facilitamos desde fai unhas semanas, a toda a xente menor de 21 anos o transporte interurbano gratuito. Hai moita xente que fala do transporte público. Os únicos que non cobran o transporte público é a Xunta de Galicia. Todo o resto dos alcaldes cobran o transporte urbano a todo o mundo. Pois ben, amigos, vamos a seguir traballando e vamos a seguir poñendo en valor o camiño de inverno, que é sin dúbida un atractivo turístico importantísimo, e vamos a seguir apoiando o emprego con máis de 20 millóns de euros nestes últimos anos, porque sin actividade económica non hai vida. Remato xa, amigos e amigas, vamos a seguir traballando. Eu vos invito a traballar. Non podo invitar a momentos lúdicos nin festas.
As festas haberá cando toquen, pero temos moito traballo por diante, e para ter un traballo difícil necesitamos un bo equipo que teña experiencia, que teña solucionado os problemas previos, e un bo equipo, sobre todo, que teña un compromiso con Galicia. Este compromiso con Galicia é o que nos une. Estamos en política por Galicia. Estamos en política porque queremos a terra onde nacimos e a terra que pisamos. Estamos en política porque para nós Galicia é o primeiro. E para nós, amigos e amigas, mentras en política esteamos, non temos máis compromisos que con esta terra. E por iso estas eleccións non vai nin de partidos nin de candidatos. Estas eleccións vai de Galicia. Moitas gracias a todos, moito ánimo e espero e desexo un bo resultado. Moitas gracias.